E o nacemento do Estado liberal español nas primeiras décadas do século XIX o que fai tamén é crear unha terceira división, que son os partidos xudiciais, e que queiramos ou non terán unha trascendencia fundamental no que será a configuración dos espazos comarcais. Porque por primeira vez achegan uns límites definidos e crean uns ámbitos territoriais de escala comarcal que serán os que posteriormente se irán asentando. En calquer caso, os partidos xudiciais non se crearon da nada, como se isto fora un mapa sobre o que debuxar, non. Había uns espazos, sobre todo recoñecidos no ámbito socioeconómico, de relación social, había uns lugares de feira e mercado que recollían esa poboación circundante, non? Que podrían ser unha especie de comarcas funcionais, que estaban funcionando e que moi habilmente os creadores, os teóricos do mapa xudicial galego, entre os que destaca un pouco a figura xa de Domingo Fontán, pois souperon ver eses espazos e crear, debuxar os partidos xudiciais que serán o xerme, o primeiro xerme, baixo o meu punto de vista, do que serán as actuais comarcas.